Veño de peregrino a Santiago de Compostela para agradecerlle ao santo moitísimas cousas, pero tamén para pedirlle un favor moi especial, porque o que ides presenciar dentro de un momento precisa de algunhas axudas sobrenaturais. É un número moi arriscado, probablemente o número de máis risco de todos os tempos. Un coñecido mago do século XIX, Chun Lin Su, perdeu a súa vida executando. O mago que vai realizar este perigosísimo xogo é compostelán e chamase Bituco. Eu quero estar moi preto de él para apoialo na súa comparecencia diante de vos. Estou na Quintana dos Mortos e, por arte de maxia, viaxarei ata o teatro. Xa estou no teatro. Ides presenciar un número maldito. Desexolle toda a sorte do mundo o mago Bituco. Moitas gracias. Hoxe temos con nós o membro da Federación Galega de Tiro Olímpico, o cal lle pediría que subise aquí ao escenario comigo para realizar a seguinte proba. Un aplauso para él. E pediría tamén que lle colocasen un micro. Ben, teño que dicir que, como dixo Antón, este é un número maldito na historia da maxia. Algún mago como Chun Lin Su faleceu facendo este número. Despois de estudiar toda a súa historia, creo que solucionei os problemas e hoxe vou a intentar facelo en directo. É vostede don Xesús Alvariño? Sí, correcto. Membro da Federación Galega de Tiro Olímpico? Sí, é certo. Sabe para que está aquí esta noite? Mais ou menos. Mais ou menos, pero pode deducilo, non? Teño unha Gustaríame que trouxeran os elementos necesarios para este número. Pódenos dicir o que temos aí encima? Temos un revólver e 2 balas en unha copa. Pódenos dar máis datos técnicos dese revólver? É un revólver dun calibre do 9, leva para 5 balas. Canto alcance ten máis ou menos? 50 metros. 50 metros. Ou seja, que se eu lle pido que dispare esta bombilla, podería facelo sin ningún problema, non? En un principio, non? En un principio non. Ben, imos proceder a elo. Gustaríame que colleses unha das balas que hai aí nas copas, ensinalle a todo o mundo nas súas casas aí que podan ver claramente. E Xesús, gustaríame que cargases o arma. Rogaría un pouco de silencio entre o público. Xesús, estás listo? Vamos. Por favor, dispara. Ben, vexo que tes unha boa puntería. Hasta aquí. Ese aplauso para Xesús. Ben, Xesús, a continuación o que imos facer é romper un dos mitos tráxicos da maxia. Moitos magos faleceron facendo este número. O que vamos facer, vasme disparar a miña cabeza e eu vou parar a bala cos dentes. Pareceme demasiado arriscado, Non, para iso temos esta xente e a xente das súas casas que están de testigos de que non corres ningún perigo e que estás libre de toda a responsabilidade. De acordo, Xesús? Bueno. Pediría, por favor, se me poden traer unha bombilla. Unhas gafas, moitas gracias. Vale, gracias. Xesús, lle podes dar a bala a Xesús, por favor? Xesús, quero que firmes a bala. Ensina firma, así moi ben. Xesús, carga o revólver, por favor. Xesús, estás listo? Xesús, cando queiras, apunta.
Gustaríame que dixeses se esa a túa firma. Se non o vexo, non o creo, eh? Sí? Pois un forte aplauso para Xesús. Xesús, moitas gracias. Agora a partir de recordo.